O 5 de xaneiro de 1961, Xosé Neira Vilas publica en Buenos Aires Memorias dun neno labrego, unha das obras máis importantes da literatura galega do século XX, traducida xa aos idiomas máis importantes. Quen é Balbino? Balbino é o protagonista da novela, un neno galego de aldea, pobre, que vive en Gres, Vila de Cruces, na década dos anos 40. Unha creación de Xosé Neira Vilas baseada en experiencias propias e de moita xente, a partir da realidade galega da posguerra. Balbino é un neno labrego de 10 ou 12 anos que dende a inxenuidade é quen de denunciar as injustizas da sociedade. Xosé Neira Vilas convirte a Balbino nun símbolo da loita dun pobo. Memorias dun neno labrego é un éxito dende o primeiro día porque conecta coa sensibilidade dos galegos. Cumprense 50 anos dunha obra aínda moi lida e chea de vitalidade.